A praia de Carragueiros acollerá este sábado a sexta edición da travesía a nado Illa de Bensa, que organiza o Club de Natación Boiro. A proba, que forma parte do Circuito Galego de Augas Abertas, prevé a participación duns 150 nadadores, pertencentes a clubs de toda Galicia. A proba arrancará a partir das 11:30 da mañá, e 3 serán os percorridos previstos, con distancias diferentes e acordes a cada unha das categorías en competición. Hai 3 circuitos, un de 3.500 para prueba élite, máster popular, hai unha prova de 1.000 metros para categoría infantil, alevín e popular, e unha prova de 200 metros para menores e adaptada. Dende o Concello destacaron a importancia desta travesía, un clásico xa no calendario de eventos deportivos do verán no municipio. Outra festa deportiva das que temos este fin de semana, xunto cas traíñas e outros eventos que vimos tendo ao longo do verán. Boiro é moi activo en deporte, Boiro é deporte, hai moitísimos deportistas que destacan, en este caso o Clube de Natación, é unha proba que está dentro do circuito galego de augas abertas, unha proba moi interesante, porque se fai, no mar, non toda a natación é o que se ve na tele, que a maior parte das probas son en piscinas e competicións cerradas. Como en anos anteriores, a proba contará co patrocinio de Gealsa. Dende a empresa destacaron o traballo do club e os éxitos colleitados ao longo dos últimos anos. O gran traballo que están desenvolvendo tanto a directiva como os entrenadores e os rapaces e rapazas que este ano non só subiron a primeira, senón que ademais conseguiron importantes premios en categoría galega e categoría nacional. Non quero estenderme a decir os nomes de todos porque me podo esquecer de algún, pero si poñer de manifesto o felices que estamos dende Gealsa de ver como dos deportistas boirenses cada vez acadan cotas máis altas e éxitos deportivos e persoais, porque ao final o deporte é iso, axudarlles a crecer dunha forma xa e a poñer en valor tamén esa educación que vai máis alá do que de os colexios, ese fomento dos valores persoais que ao final lle axudarán a crecer como persoas.